Urraca tiña que arrastrarse e tiña terror porque Castro de Santa Galexa le dixo: como sigas cos devaneos con Aragón e entregándolle toda a terra de Campos a eles, xa sabes que aquí vamos proclamarte rei ao teu fillo, que o educaran eles, Afonso VII, nado en Caldas de Reis. Pero é que iso saben, non eles tamén, todos os españolistas. Pero é que a súa muller está enterrada en Compostela. Berenguela, unha catalá provenzal, filla do conde de Urgel. Que son cousas que dixen, bueno, pero como se pode dar tanta carga, non? Bueno, pois todo iso está feito con anuencia e con silencio das nosas institucións. Cando fun ao arquivo da Casa de Alba, ali hai un arquiveiro que é catedrático da Universidade de Alcalá de Henares. Bueno, foi un momento así de tensión, primeiro xa, porque cando cheguei ali, díxeme, lo que usted viene a pedir ya está todo sumado, ya lo hizo el señor Eduardo Pérez, de ahora mismo lo veremos. Bueno, un historiador que é o xefe do CSIC en Compostela, do Seminario de Estudios Galegos para Sarmiento, que enviaron, estivo en Cataluña, depois acabou aquí. É o que controla todo iso, non? Pardo de Galán. Ben, con ese xa fixo todo ese señor que usted que non pinta nada con o que vai facer aquí. Dixille, bueno, realmente, mire, que eu teño outra interpretación. Entón o señor, cambiou de atitude, atendeume, tal. Pero houve un momento que eu non sei por qué, cando te pedí un documento, non sei que, non sei, de momento vime ali enviado, leado, nunha discusión tremenda sobre o ensino da historia por culpa do caso de Cataluña, eran os anos 18, tal, que a historia en Cataluña e tal. Dixe, mire, eu claro, xa me metí no lío, dixe, non sei como pasou isto, pero o caso que pasou. E entón dixe, mire, hai dúas maneiras de enfrentar as cousas. Unha é o modelo catalán, defendendo o seu, e hai outro, o modelo da autonegación, que é o modelo noso. Claro, vostede sabe como se ensina a historia de Galiza? Pois non ensinándose nada. E isto é así, así, así. E entón, claro, o señor quedou así un pouco cortado e dixo, bueno, e me fixo a pregunta do millón. Dixo, e por qué os señores profesores de la Universidad de Santiago non lo dicen? Esa é a pregunta do millón. Esta é a pregunta do millón. E entón ele foi honesto, chegou a decirme, non, mire, vamos a ver, eu ainda hai pouco que descubrín que os Trastámara non eran asturianos, que eran galegos. Así, ele é catedrático de institucións medievais na Facultade de Dereito da Alcalá de Henares. O sea, que o señor entrou, e entón xa me dixome, bueno, claro que eu sabe vostede porque eu fixen sobre a Baixa da Media Castelá, porque ao revés que ustedes tienen mucha documentación de la Alta Edad Media. Claro, Castilla no tiene, desde la Baja Edad Media. Y yo, ¿qué hago todo sobre documentos? No quiero, los documentos son los que hay que atender, por eso me dediqué, soy medievalista tal. Y entonces, después del debate, dije, ahora empiezo a entender por qué Felipe el Hermoso, Juana, entraron por La Coruña y no por Laredo o por Santander. Claro, porque aquí aún quedaban restos, en Galicia aún quedaban restos de nobleza antitrastamarista, porque eu lle expliquei todo. Claro, tiene sentido. Yo tengo un trabajo sobre esta, xa o señor, bueno, como pasou, foi xa unha cousa normal, pero claro, é a pregunta, non? Se todo eso que vostede di é certo, por que non o din os que teñen autoridade? Porque usted, en definitiva, non sei que é. Non é así, isto é moi a cuestión. Bueno, pues vamos ver agora o Panteón Real de Compostela, que até sigue se chamando sobre eles como Panteón de las Reliquias.
Vais a León e hai ali un panteón real que é unha 4 baratillas ali que van a máis. Bueno, ata aí pouco, sabes que se dicía que estaba ali o rei García, non? Ahora xa nin eso, din que eso é o rei, non, conde leonés que se murió en la batalla, así. Pero como? Pero si esto toda a historiografía anterior se dice que é o rei García, a mí me importan os escritos que non estén aquí, pero é o colmo. No, pero máis curiosa, a señora, non pasaba. Pois mire, isto está en todos os libros. Pois deberon de decretar que non conviña ni siquiera ter un resto que fora claro galego. Descartades. Bueno, por certo, ese tipo de enterramentos, a partir de un determinado momento, e incluso externos a Galiza, que houve algúns, o da Alfonso VII, por exemplo, en Toledo, eso sempre coa mentalidade de que a expansión e o dominio quede marcado pola presenza, nos damos conta, enterrado do rei que fixo a conquista. Pero ainda así, xa vos digo, é relativo. Eso depois os casteláns fixeron moito, ir a enterrarse en Toledo, en Córdoba, en Granada, non sei como, eso sí que cumpliron. Bueno, pois vamos ao noso panteón real. Non vai por orde cronolóxica, porque eu son un desastre. Sí, vamos, mirade. Aí tedes, como vedes, aí xa o primeiro fenómeno grave, non? Isto sufriu moito da natio memoria, moita... non foron ben tratados estes restos, non? Patrimoniais. Bueno, aí tedes a tumba de Alfonso VIII, o noso. Nos libros de historia chamanlle noveno. Por qué? Porque se apropian de todo o noso e entón para que cadre, nos des conta, na evolución que eles aproveitan, nos colocan a este rei como posterior ao Alfonso VIII castelán, e además como se fora da mesma saga. Isto, en Inglaterra, que non se caracteriza precisamente tampouco por deixar a autodeterminación nacional e a liberdade e nada deso, pero sí se respeita a idea de que hai distintas nacións e non pasa nada. E xa a reina Isabel II, Escocia, a nación escocesa, e dicía, sí, yo soy tamén reina de Escocia. Así, bueno, pero direros unha cousa, mirade se é claro que o Borbón, este señor que agora ten tan mala fama e que todo o mundo alababa moitísimo, no ano 1996, a mí díxome claramente, no, pero se está entre mis títulos nobiliarios está de ser rei de Galicia. Dixen, sí, pero non o sabe ninguén. Claro, e nas escolas non se ensina, non, pois sí, entre mis títulos está, e tal, sí, pero a escola é outra cousa, non? Entón, ben, pois aí tenes Alfonso VIII e observade que non ten ninguna inscripción. Non hai nada, non? Bueno, el sábese ben por unha cuestión, porque aí sí que se conservan incluso documentos, por exemplo, o viaxe de Ambrosio de Morales a Santiago no século XVI, da etapa de Felipe II, que xa che di como estaban colocados os reis enterrados en Compostela. Entón, pode haber debate, e en este caso hai, sobre se este Alfonso VIII ou é o seu pai Fernando II. Hai debate, porque ao non conservar as inscripcións, non dices que eso está dañado, alguén dañou todo eso. O sea, aí o que é claro é a tapa, o xacente, vale? Pero os sepulcros, cambiaron de lugar, é dicir, é un país que fora el mismo non collía cos seus antepasados e os trataba a cadras, e ainda hasta hai pouco non se podían visitar, non entraban dentro ni siquiera do percorrido reglado de Compostela, ahora xa están, pero ainda siguen con as reliquias, din que van mudar, ahora hai un bon señor, un funcionario do Ministerio de Cultura, que a Catedral de Compostela, como ten dereito, hai 7 no Estado español, que ten dereito político, a que o Ministerio de Cultura descoloque un asesor histórico-artístico á fundación respectiva. Entón, a Fundación Catedral de Compostela, entre o arzobispo e todos os que eles poñen, hai unha persoa que é funcionario do Ministerio de Cultura.
este home está facendo un traballo bo. Que pasa? Que hai que medirse con o que mandan, porque ese posto é renovável por información do arzobispo. Entón, se o arzobispo di que non están satisfeitos, tense que ir. Non ten problema porque vai ao seu posto de traballo, pero está sometido a eso. Ben, ese home sabe que xa ten claro que non pode continuar eso así, que é unha aberración, que hai que mudar o rótulo e poñer por menos Reis de Galiza e de León, non, porque poñen Reis de León, nada máis, de que a este nivel. Porque para mudar eso está convertido en un misterio. Ahora todo o mundo di que sí, despois de anos de dar esa vara, pero non se acaba de facer porque a Igrexa pon o pretexto de que ela non o paga. Para mudar a señalética que non o paga. E entón están a ver se xeran un convenio coa Diputación da Coruña. E como non sei que problema debe haber con convenios que entón acaba de realizarse. Pero bueno, pode ser. Este Alfonso VIII, el gallego. Este era trovador. Casado con Tereixa de Portugal. Obrigado a separarse por excomunión do Papa, por proximidade sanguínea. As queridas eran todas galego-portuguesas tamén. El tiña claro a cousa, era un e depois un home dunha inteligencia e unha estrategia perfecta. Tiña ministros, vamos a chamarlle así, que eran, algúns deles chegaron, cando casou coa princesa Castelá, na fase final, largáronse para Marruecos. Non estaban dispostos a... consideraron que era unha estrategia que non conducía a nada. Entón eran eles os Castro, que son personaxes interesantísimos. Eso un país normal sería obxecto de filmes, de todo, porque son unhas vidas espectaculares. Os outros, por líos políticos, acusados de seren homosexuais, pero porque se casaban con un deles posterior tiña preparado casar cunha neta de Afonso de Alfonso, e Afonso X o Sabio non quería, porque sabía que eso era, contra crear un corpo social favorable á independencia de Galiza. E entón boicoteaba e impedía o matrimonio. Pois entón, a ese, nas cantigas de escarnio, e todo iso, pois a acusación de sodomía está polo medio. Bueno, outro morreu combatendo do outro Castro, perto de Monforte, contra os exércitos casteláns. Un terreno de Galiza foi independente coa axuda de Portugal, e morreu aí. Pois ainda así, o seu fillo, que se puxou en Portugal e o ampararon o rei Dinis e todo eso, pudo volver, recuperar todo o patrimonio, mirade se tiñan forza, e xa non tiñan os reis propios, xa era na etapa en que non os tiñamos. Bueno, pois este Alfonso VIII e está aí. Vamos ver ahora outra. Eso é o Panteón, que está situado nesa capela, non estaba aí, originariamente. Aí están as dúas tumbas que vamos ver de perto. Mirade, quen fixo isto de todas maneiras tiña idea, porque esta non é de época, esta é unha moi posterior, prácticamente do século XX, pero que está reconstruindo unha que se sabe que existía pola documentación, e entón a puxeron aí. Ahora vamos ver de perto. Este é quen é? O Froilán, o Trastámara, o Pedro Froilán, o que controlaba Afonso VII, a Urraca, na época de Xermídez. Este era, claro, é fundamental na historia política de Galiza. Estivo enterrado aí na catedral. Pero é curioso que alguén o metera aquí, porque sabe que era o núcleo, todos contra, de oer todo o motivo que houve entre as dirigentes galegas. Bueno, pero a tumba non é de época. Esta sí, que é a que acabamos de ver, parece-me. Pero vamos, doi, paciencia, chita. Bueno, aquí tedes a esposa de
de Pedro I, o chamado Cruel, xa no 14, Xoana de Castro, que se enterrou na Catedral de Compostela, en 1334, que xa hai que ter valor, porque xa triunfara o castomarismo, pois non te negaron o enterro na Catedral de Compostela, mirade se seguían tendo el poder, e era irmá dun señor expulsado en auxilio, que se desbloqueou todas as propiedades, o Fernando de Castro, o conde de Estámara e de Lemos, real, con 500 familias máis. Temos unha cantidad de exiliados no século XIV terrible, porque o triunfo de Estámara en Galicia non se perdeu por o conflito interior dentro dela, e que nos invadiron con un exército multinacional de franceses, aragoneses, bretóns, casteláns, foi terrible, porque nós aquí non tiñamos ben a posición, en unión con Portugal, pero ameazaron a Portugal, invadiron Portugal. Bueno, pues a irmá de señor aí a temos enterrada, o cal quere decir que as autoridades eclesiásticas, que eran de familias de autoridades galegas, a pesar de todo, deron de cobertura para que ela se enterrara co seu fillo no cárcere, o fillo de Pedro I no cárcere, encarcelado por outras cámaras. Vamos ao seguinte. Bueno, aquí están as rodelas, non se ven moi claro. Este é o fillo de Afonso VIII, o que morreu prematuramente e non o pudo herdar, que iso foi unha das fillas de auga para que se acabase todos os maus de Fernando III, por presión da Iglesia, do Cister, diñeiro a escalla que lle pagaron as irmáns deste rapaz para que elas mismas renunciaran a súa desconta a herdar, e porque se ameazou con guerra. Entón Portugal, que era o que apoiaba as infantas, pois, o beso atrás, unha parte da clase dirigente galega non estivo de acordo e a outra pactou a integración. Pero a integración ainda foi, como vai entendernos, con base do sei, unha cousa algo confederal. Non era el feito da evolución da monarquía plurinacional hasta o 14, hasta Pedro I, non foi de dominio hexemónico castelán total, se disputaba, e Pedro I, como a súa política estaba máis perto do que pensaba a clase dirigente galega, castelán andaluza, foi o que se armou todo o conflito, unha guerra civil en Castela e aquí unha invasión transnacional. Aí tedes o conxunto, que é unha das partes. É curioso que colocaron a todos os homens xuntos, e as mulleres, a disposición non era así, tampouco, pero hoxe está así. Son homens, deste lado hai mulleres. Vamos ver agora. Está a muller unha e a esposa de Afonso VII, a catalá provenzal, Berenguera de Santiago. Unha Berenguera é unha muller moi famosa, era, vas feito unha Berenguera, vas feito unha Berenguera, vas feito unha Berenguera. Vamos. Bueno, esta é Xoana. Mirade as ruedas, as 13 ruedas dos Castro de Monforte, dos Castro galegos. Os Castro galego-portugueses, os medio irmãos destes, utilizaban os 6 ruedas. Pero é curioso que os 6 son os originarios. Estes, non sei por que razón, puxeron 13 desde eles. Desde o momento en que eles empezaron a ter o poder. É curioso, porque sobre isto, sobre o origen da casa, vamos, da familia, hai continencia, que é curioso, non? En que proveñen dos douros, sabes? Pero é interesantísimo. O origen da casa está no douro, en Castela. Son os Castro, inicialmente veñen dali. Pero aí é onde ven a cuestión do debate histórico. Por exemplo, a maioría dos historiadores, incluídos moitos casteláns, din que descendía do rei García e que eran descendentes do fillo do rei García, Fernando García de Ita, que, vamos a ver, algo así como unha especie de exilio, que desderan propiedades na zona de Castroverí, por aí, con todo o conflito que se armou, mentre o seu pai estaba xa na cadea, todo isto. E de aí se formou a Casa dos Castro, que ten coherencia, porque depois como se explica se unha familia volva toda para Galiza,
teñen unha línea estratégica alucinante na defensa do reino, incluso cando non tuvemos reis, eles defendendo, incluso contra a autonomía de Galiza, incluso restaurando a veces a competencia. Claro, é que eso ten que ter algún motivo, porque é absurdo que unha nobreza castelá se dé, a máis con unha tradición da casa. Non é que se dé a un, a todos, o sea, fixeron a integración, o regreso. E a partir de aí, durante séculos, a mesma conduta, como se fora un deber moral. É unha cousa, pero eso sí, Bueno, pues mira, até eso, hai máis de fora que defenden que son descendentes de García que aquí dentro. Aquí os catedráticos da Universidade de Santiago, pero eso en contra, aí, o sea, os de fora, ao 70% defenden esa tese. E aquí dentro, quen a defendía? Pois os que non son académicos, Vitoria Ernesto, por certo, ten un libro moi bon, mirade como teñen os esquecementos, que era do sistema, a voz de Galiza, pois non falan de Deus dela, e máis, non casi, hasta había o mito de non citar a bibliografía, que sabe que ter valor, porque o libro dela, de verdade, que o libro, home, ten os defectos, pero é admirable que unha señora, xa me gustaría a min, que hoxe existiran señoras así capaces de facer un libro como ese da burguesía que non tiña unha ocupación, que escribía artigos na voz. Bueno, pues sí, na Coruña, cumpliuse agora o centenario, Dios, hasta Voz de Galiza, hasta tardou en sacar unha información dos 100 anos, non se acordaba, e solamente na casa de Xanceda, no que é internet, figuraba os netos, os fillos. E o Museo de Galiza Central tivo un impacto moi grande na súa época, tuvo 3 edicións. Vamos, os libros entón tiñan unha influencia na sociedade muitísimo maior que hoxe, pero muitísimo maior. Entón, entre xente alfabeta, ilustrada e tal, un libro que vendese entón 3.000 exemplares en Galicia é un libro que toda a xente, recollía a información disso. O González López tamén acredita que o Rei García. Entón, bueno, estes señores, só galego, o uso escrito, incluso se internos xa monarquía propia, marcaban o terreo do espacio de comunicación de Galiza de forma espectacular. Pero incluso en Valladolid, que acabaron a facer un contrato de matrimonial con a filla do rei, a mellor, o rei castelán en castelán, e eles a súa carta de armas en galego, en Valladolid. Bueno, e o que que morreu en Monforte fai o testamento na Catedral de Santiago, imaginaros, en 16 de decembro de 1705, en galego, e o pobre di quero que me enterren, di así, en Balboa, Balboa do Doiro, Balboa do Doiro, de onde eu sou, onde provenen os meus. Dío, pero galego, con o topónimo galeguizado. Bueno, entón si había unha tendencia nas linguas románicas a decir os nomes de fora, si había que usalos, adaptarlos á fonética deles. Ainda non había idea de mudanza toponímica por motivos imperiales, pero si o facían, como unha forma de incrustación, claro, eran moi excepcionales. Pero a mí chamou a atención que que eu pensei que era en Portugal, si pode ser en Portugal, porque non, porque xa me enterei que está o mosteiro efectivamente aí, que está enterrados os primeiros castros, o fillo primeiro de Fernando García, Leita, e todo isto. Ben, bueno, pues está, ahora vamos a ver, seguramente, era a mesma, moi ben. Bueno, a inscripción desta, anterior, cuando está en galego tamén, di que aquí ya de Castro, Reña de Castela, porque era se seguir chamando despois de estar separada de Pedro I, non? Bueno, esa inscripción pon dos nervos a moitos historiadores
que di que é unha falsificación e tal. Desde logo, isto non é falsificación. Isto pode ser que o escribiran despois, eu non sei, pero non creo tampouco. Non creo. Vamos a ver. Bueno, este é o fillo querido, amado, preparado, Fernando Afonso, galego-portugués, coa infanta portuguesa. Mirade que candelados. Bueno, mirade, sabedes que pon aí quen é? Raimundo de Borgoña. Bueno, pero é que se sabe desde o ano 94 que é Fernando Afonso. E sabes que a cita neste caso, la catedrática da Universidade de Compostela, que foi ser o Primo Galejo. O señor moi ben preparado, era de arte, pero él é admirable, e además el mismo di realmente como se torceu a historia. Si non tuvera morto o señor Lapaz, a historia de Galicia pudo ter sido radicalmente distinta. Él mismo, que era un señor que nunca se meteu en nada. Bueno, isto está demostrado xa que, primeiro, non é Raimundo de Borgoña, dixes que non é un persoa maior, é un lampiño, non? Dixes os reis todos teñan barba, non? Este é un rapaciño, que está ladeado, bueno, este, Fernando Afonso, sabes, ademais, porque o propio Ambrosio de Moraes tamén lo di, cabo do tal está un mozo de non sei que. Ben, vamos pasar. Aí o tedes o primeiro plano. Bueno, esta é a muller de Afonso VII, catalá provenzal, Benguela. Tamén se dixes que é curioso a vestimenta, a verdade, que sin xereza, non? Que cousa máis. Vamos a ver, aí o tedes. Vamos adiante. Bueno, este é Fernando II. Aí hai disputa se este foi resultado o primeiro Fernando II ou ao revés, non? Pero eso é menos relevante. E esta, que non é de época, é o Froila, que xa poñen aí claramente debaixo de que era un gran señor, que dirixiu a política en tempos de Afonso VII, e todo isto. Sigue adiante, por favor. Aí xa dixes que non está en español, non? Bueno, xa os tiros se ve que é unha cousa. Non sei se chama Margariños, o escultor, así, vamos. Bueno, isto que se utiliza en León para as miniaturas da Catedral de Santiago de Compostela dos tombos. Os tombos, que son legajos de documentación de época, copiadas sucesivamente, a mellor do século XI ou do X, pero está copiada do XII. Bueno, os textos teñen polo medio, cando empeza con a época do Torrent, se lle pon a miniatura, que son preciosas, como vedes. Este é Adefonsus, vedes? Rex, Legionensium, non digo Legion, de los leoneses et Galaicae. Bueno, pues esto, en León, cortadito por aquí, en digitalización, claro, esto non teñen nada desto. Isto está todo no tombo A da Catedral de Santiago. Bueno, isto é unha miniatura moi boa, Observade que debaixo, que está cortado, ten o león, como sigilo, como selo real. Que aí ven o león, andando o tempo ven o león ese, que non é león de león, é que hai unha homonimia aí, león cidade, león símbolo de sigilo, que iso tamén acabou perturbando, sendo utilizado como se utilizou. Eso, inicialmente un león podía representar o Reino de Galicia o de León, depois xa non foi así. Era contra o Reino de León, por iso nós tuvemos que inventar un escudo, vamos, empezamos coas copas, os cálices, que non son cálices. Fernando II, Fernandus Rex. Bueno, e agora, xa de colofón, vamos a falar un pouco terrible. Aí tedes o Santiago originario, o que deu vida ao Reino de Galicia. O reino vivía baixo a protección deste apóstolo, que
como vedes, é unha imaxe sedente, majestuosa, contemplativa, casi parece unha escultura renacentista, e se vedes de perto un Santiago fermosísimo, que está no parte de luz do pórtico da Gloria. Era para defendernos dos enemigos do reino, pero os enemigos non eran os musulmanos, era calquera que nos atacase, incluídos outros cristianos. Este é o espírito da Catedral Románica de Santiago. No altar maior tedes a barbarie do século XVI e XVII do Imperio Hispánico, con cabalo tal, que se foi construindo a partir do século XIV, esa imaxe. A primeira vez que se empeza a utilizar foi no XV, xa, se vades a Betanzos, na igrexa de Santiago de Betanzos, na portada hai unha cousa máis moderada, para ser Santiago con unha espada así, pero ese é o do contrarreformista, o é o de España, unha cosa de España, que é o que é, claro. Pero este, Castelao xa dicía o noso, e o deles. Si, bueno, é unha pasada. Adiante. Non é máis, afortunadamente. Bueno, pois nada, o estereotipo que restan já non vou dedicar, que en concreto non temos historia propia. Resulta que unha historia que é unha antítese total da de outros, e outras veces é a que a de dominio xeral na Península Ibérica durante até o século XIII, o poder estaba concentrado aquí, pois claro, que non dicir que non ten historia específica, pois tan específica é que con Pedro I o bastión do petrismo era Galicia. E o bastión dos trastamaristas, dos falsos trastamas, que eso era roubado. Até eso é roubado. Decídelle un rapaz que a Isabel Católica que era unha trastámara, eso é galego. Pois por qué? Porque era o máis abolengo de todos os reinos originarios. Eso era fundamental para a monarquía. Entón, ao fillo que era como príncipe, o fixo conde de Trastámara, o seu pai, en concreto Alfonso X e XI deles, XII, que, por certo, aí foi cando ele casou con muller portuguesa, e xa era rei de Castela, de Castela con tendencias hegemonistas, pero ele xa empezou a ter, para equilibrar respecto da oligarquía castelana andaluza, aliouse con un castro. Pero manteve a estabilidade, pero xa co seu fillo, iso foi un polvorín, e estourou todo. E os españoles falan de la Primeira Guerra Civil Española. Pero si, para Castela pode valer ese anacronismo pode valer. Aquí non houve ninguna guerra civil. Aquí o 90% estaba nunha orientación. Aquí veio o problema cando xa quedou isto aquí con Portugal, e entón na Guerra dos 100 anos nos invadiron. 15 anos máis tarde, no 86, houve unha batalla en Porto de Bois, perto entre Pambre, Palas de Rei, tal, que foi terrível, e aí foi cando se tuveron que exiliar todos os a Portugal primeiro, que se obrigaron a Portugal a votalos, porque se non valían Portugal tamén, tiraban a monarquía de Fernando I, e morreu no exilio, non sabemos onde está tirado. Sabemos que está en Bayona, pero non se conserva a tumba. De todo eso se vai ser no tomo segundo. Bueno, entón este é un libro, en certa medida, de combate, de protesta, pero de protesta documentada desde a propia información deles. A parte de outros, pero claro, decir que non existe unha cousa que o Vaticano, Roma, que sabía de que falaba, a diplomacia árabe, a franca, a anglosaxoa, e o que son coñecisados que existe o reino de Galiza, pois é moita cara dura, non? E a argumentación depois interna.
cara dura. Eu creo que o mellor é ler a historia de Compostela. Que además, eu os digo, un documento de prosa latina medieval como non hai outro, como non hai outro. Entón, bueno, non sei. De nada. Pues moi ben, nada. Eu recomendo os que vayan a Santiago, ahora que está a iglesia adecentada, porque dá unha impresión totalmente distinta. Hai uns niveles. Se estuvemos... Sí, Pero hai xa 5 anos... Pero coincidimos con él na Sí, no, categoría. Pero este é máis recente. Pero non, a limpeza do cambio de decoración é máis recente. Cando foramos o Que ti mencionas. No, eu creo que hai que ir agora porque ahora cando está limpa, E está cambiaron a as luces, iluminación. entón aí onde os encantades, e isto no século XII, tiña que resultar, a min cando a min, a primeira vez que me veo aquí, hostia, porque é que aí xa se ve o xogo todo, como a armónica que é, non? É unha pasada. Eu cando entrei recibí o mesmo flash que a primeira vez que entras na mezquita de Córdoba, ¿no? O xogo é así, pues, igual, en outra estilo, outra... Pero foi a impresión, ¿no? A mesma que tuve ali. E además eu preguntei, ¿no? Ao ensinar ao funcionario este que os digo que está ofrecendo. Preguntei, mira, isto, a influencia árabe, así no Pórtico da Gloria e tal, por que tantos apóstolos, profetas do Antigo Testamento, non? Postos ao mismo nivel que o Novo, non? Bueno, dixo, home, para os xudeus, sí, vale, eso. Os musulmáns xa tamén, pero non sei, iso non sei. Pero, díxome, se queres ver a influencia musulmán, ven aquí. E fomos á zona da exposición do mestre Mateo, que teñen ali, estable, e ali hai un rosetón que bueno, estamos vendo a catedral sin os rosetóns, que tiñan góticos, porque esa é outra, que xa os tiñan no século, ao finais do XII, principios do XIII. O sea, que esa é unha catedral románico-gótica. Pero claro, o gótico, antes de que se fixera en París, e non sei onde, a catedral de Seida de que todo ven de Europa, e tal, eso non é unha chorrada monumental, O arte románico é un arte cristián, xenérico en moitas partes de Europa e ten unha reproducción autóctona con influencias, pero dá casualidade que os rosetóns, en concreto, que teñen de exposición o mestre Mateo, a configuración, e dixo, mira, isto é todo influencia do mundo musulmán. E, de feito, o sistema de pinturas, o material utilizado e todo iso no pórtico, tamén me dixeron que estaba en Constantinopla, na zona toda esta de influencia tamén que foi musulmana, vamos, en toda esa zona, que era, digamos, as técnicas que se utilizaban. O sea que, bueno, pois hai que verla ahora que está limpa, alumeada, esa hora cando hai que verla, non, porque eu cando fóramos non estaba a catedral. Estaba o Pórtico da Si fóramos o Pórtico da Gloria e o Panteón das Reliquias, tamén estuvamos. E outra viaxe para... Queda nosotros. Tuvemos O cambio de decoración. Se ganas de viaxar non nos falta. Se dá por viaxe. Outro día. Ben, imagínome que habrá xente interesada en facer preguntas, así que, por favor, sin máis... Tiña unha dúbida. Unha dúbida, non sei se se pode aclarar, ou un descoñecemento, vamos a ver. Desde a historiografía españolista sempre se alude a Asturiana, con a Partir Penal, Alfonso II, etc., como herdeiros do poder visigótico para justificar a Reconquista, etc. Vale. Pero vostede dixo comezar que a inventio do apóstolo, digamos que é o eixo vertebrador, non? En torno ao cal se construe o reino de Galicia.
E por que, digamos que, historiográficamente, está, non sei, eu son historiador, pero non sei por que historiográficamente quizás se reivindica máis a épica de Covadonga, cando ademais está demostrado por documentos musulmanes que Pelayo era un asno galaico, non sei como se chama. de Tui. Exactamente. Por que se alude a partir de Pelayo, desde a historiografía, ao Reino das Asturias, cando Asturias é un término que alude a Astúrica, Astorga, bueno, un término xeográfico meramente, e non se alude a inventio de Santiago, pero que é posterior ao século IX, por que non se alude a inventio de Santiago como eixo vertebrador da reconquista cristiana? O sea, por que pode suceder eso? O sea, Vamos ver, eso é porque desde o século XIII se empezou a montar unha historiografía na orientación que ti dís de ir ao pasado visigótico para con capital en Toledo, de tal maneira que entón os antecedentes casteláns se puderan buscar nas reliquias trasladadas de Toledo coa invasión musulmana depositados na Calesa de Oviedo. Entón, con esa línea quedaba excluído perfectamente o Reino de Galiza, pero ao mesmo tempo non impedía que ti te aproveitases de todos os reis que existiron antes do século XIII. E esta foi a operación que se fixo. Por que razón no Reino de Galiza dá tempo a facer unha historia compostelá e dá tempo a facer unha historia, un cronicón iriense, pero non dá tempo a montarse unha visión historiográfica que xustifique, bueno, porque acaba a independencia, empregando unha palabra moderna, nosa a comenzos do século XIII. Entón, non tiñas os elementos xa que foron capaces de dinamizar a creación dunha literatura de base folclórica popular, pero culta, como era a poesía trovadoresca, que eso sí se fixo, e con uso da lingua románica, pero na historiografía non dou tempo a facer algo, ou en latín, ou xa en romance, que estuvera vinculado a un poder político propio. Digamos que a partir do problema con Alfonso VIII, cando se comeza a Berenguela e Fernando III. Xa o grande facedor é Alfonso X. Alfonso X realmente si tivo unha obsesión, bueno, que non era él, vamos, era todo o aparato da monarquía, unha gran obsesión crear unha historiografía que orientase eso así. Pero si ti lees toda esa documentación, ves que está sempre latente, que se tropeza cando vai para atrás o problema galego. Sempre, o sea, sempre hai unhas referencias que, hostia, pero este señor di aquí. Pero toda esa crónica que fala en termos visigóticos, todo eso a partir do XIII. Claro, é a partir dunha época en que, digamos, se fai unha aparataxe dun nivel terrible, pero terrible, que é cando tamén empeza a existir unha iglesia romana de a orde católica europea. Porque a construcción do Papa de Roma foi tamén un proceso moi lento. Aquí, claro, a primeira fase de todo eso, o Reino de Galiza soportou unha ben, porque a fase xa empeza con Fernando I, que aí xa empeza a follón por cambiar as normas do matrimonio, a liturgia, e iso vai en relación todo con que se acepte un poder que legitime aos reinos cristianos, pero uniformemente, e que iso faga o bispo de Roma. Digamos que Xelmírez negociou eso, ti me das o palio, o arzobispado, lo recoñeces, e eu a cambio comenzo a introducir todo ese tipo de reformas. E de aí ven a chegada de Raimundo de Borgoña, que eran todos a familia papal. É dicir, que a influencia romana aquí se foi debutindo inicialmente con pactos. Pero claro, chega un momento en que, cando ven que o Reino de Galiza xa ten unha orientación que non se presta a eso, porque ten un poder grande, e, sin embargo, un poder cristián, entón é cando ven o problema da emerxencia de Castela, que estaba latente, que, por suposto, ten todo o dereito do mundo a ser un país distinto, non? Pero, cando se dinamiza totalmente, é a partir, sobre todo, do século XII. E no XIII é a construcción. Ate entón, é que ni siquiera o topónimo existe. Existe a Malla, existe a Gardulia, é unha zona
Sin embargo, hai unha castela nosa, en a zona de Orcellón, de Ribeiro, Ribadavia, o Carballiño, eso na documentación medieval, século X-XI, é Castela. O viño de Castela, que se fala nos documentos do século XI, é desa zona, o viño de Ribadavia, Orcellón e todo isto. Claro, entón, home, tamén cabe a hipótese de que o de Castela seña un topónimo trasladado, vos tedes conta, ao Val de Douro, tal, pero bueno, ainda que non seña así. O que si é certo que na zona esa é como unha novidade. Ninguén empregaba ese nome. É o que despois dou lugar ao reino, non? E cando, digamos, Portugal, o condado de Portugal se independiza e se forma como reino, que interese hai detrás? Ben, hai varias, vamos a ver, as causas, todo iso había que estudar mellor, non? Eu aquí xa o enfrento, non? E depois no capítulo, perdón, no tomo segundo moito máis. Vamos ver. O primeiro grave que pasou aquí, pero que era reconducível, foi que, claro, o mito de Santiago foi moi interesante desde o punto de vista da creación dun poder político, a consolidación e a legitimación. Pero, claro, creounos un problema xa de inicio, que había outra sede metropolitana, Braga, e que además estaba legitimada, con un pasado tal. Entón, un reino con dúas sedes metropolitanas a case prácticamente 200 kilómetros unha de outra, eso non era moi... non se podía justificar. Entón, como se arreglou eso? Bueno, pois arreglouse malamente, non? Primeiro, Santiago intentando, no caso de Xermídez, mesmo restarle as reliquias e todo o que tiña do pasado Braga para justificar a maior grandeza de Santiago, pero ao mesmo tempo Roma, xogando a dualidade, concedéndole a Braga os dereitos históricos, co cal a pugna xa estaba dentro do propio reino. Solamente facía falta que un sector da clase dirigente galego-portuguesa, por falar así ate entón, estuvera polo papel de lograr maior autonomía, arredor incluso de Braga, para que eso se fose avanzando sí. Ao principio non pasou nada, por que? Porque a maioría da clase dirigente dunha e de outra parte era a mesma. E podían xugar a bandos distintos, pero non pasaba nada. E incluso cando chegou a haber dúas autoridades monárquicas distintas, eran as familias mismas, os Froilas, seguiron tendo influencia, incluso sobre Tereixa, por suposto. Tereixa era a amante e a esposa de Fernando Pérez de Traba, despois de Raimundo de Borgoña, perdón, Enrique de Borgoña. Pero que despois, incluso, a filla de Tereixa era a muller de Bermudo Pérez de Castro. É dicir que o poder progresivamente autonómico de Portugal non estaba desvinculado da nobreza galega. E o foron aceptándose. E máis, cando chega a pretensión de Afonso Enríquez non de ser rei, porque a súa nai xa se titulaba raíña, pero era aceptando a vasalaxe imperial respecto de Afonso VII, pero con grande autonomía. O único que fixo o fillo foi dar un paso máis, que non se reconheceu de forma isofacto, sino que foi por un proceso de anos. E eu penso que incluso a división de Galiza, León, frente a Castela Toledo, foi provocada precisamente como reconhecimento de Portugal, de facto, xa, pero ao mesmo tempo para situar na zona noroccidental un poder político que pudera outra vez ese conglomerado cohesionado. Bueno, o Alfonso Enríquez o que recurriu foi a ser vasalo directo do Papa. O sea, que tamén foi un estado de cruzada. Fíjate ben que os dous estados de cruzadas o que fixeron foi proxectarse contra o mundo musulmán. Claro, Galiza, con unha extensión por Extremadura, até Cáceres, quedou aí un pouco encaixonada. Pero a clase dirigente é a mesma. Entón, conviviron así. Ata o século XIV, eso funcionou. A pesar
e xa con a liña estratégica de ver como se chegaba a través de matrimonios a unidade a través dos reinos. Pero no 14, eso todo é cando se empeza despois de todo o desastre, este é o que aludín, é cando se empeza a crear unha idea de Galicia unha cousa, Portugal é outra. E cada vez peor, ata que chegamos a unha situación no século XX, onde solamente, especialmente no norte, incluso en Portugal, culturalmente, sí, se tiña a idea de que Galicia e Portugal tiñan un orixe igual. Pero iso hoxe está arrasado. Eso solamente é un labrego de Monzón ou de Pitões de Junias ou de Castro Laboreiro, si ten idea de que un galego é tamén. Pero un universitario, Deus meu, Eles din que saiu Portugal do Reino de León, de aí non hai que nos quite. Sí, pero non é solamente eso, é que además eles xa ven Galiza, España. Eso non pasaba no século XX. O sea que a globalización e a Unión Europea, en vez de provocar que a fronteira crease, non, o que fixo foi estruturar o poder dos Estados de unha maneira e iso é terrible en Portugal. Ahora, a xente de abaixo, canto máis abaixo, curioso, canto máis inculta, entre aspas, máis clara ten a idea. Canto máis estudada, peor. Pero máis os portugueses teñen un problema tamén, que é que son moi cosmopolitas, non sabes? E entón, son moi cosmopolitas, do punto de vista dese plurilingüismo, están moi preparados. De feito, é a conversación que teñen, a aspiración a ocupar postos na ONU, na estrutura burocrática da Unión Europea, porque en eso, claro, é un país pequeno, ademais, as elites son menos, por eso se mantén ainda máis o clasismo da distinción universitaria, ainda é alguén, non? Todos falan perfectamente inglés, e eso os leva a... Non, eles con España, son moi españolistas tamén, que bollo, porque España vai caput tamén, pero se España mantuvera o ritmo este desenvolvemento artificial e falso que tivo durante anos, era un problema, que además coincidiu con unha baixada de Portugal así un tanto tal, e na fronteira, así, incluso con Salamanca, con Zamora e tal, a xente tiña, claro, Salamanca lles parecía Hollywood, non? En relación, por exemplo, con Guarda, non? Que é unha cidade espectacular, pero claro, bella, caduca, na zona portuguesa peor, con unha inmigración terrible, e Portugal ten un problema de inmigración igual ou peor que o noso, é terrible. De feito, na crise económica, tiña 10 millóns e pico de habitantes, baixou a 9. Non pasar, que para mí é a gran lacra que ten, é unha cousa... Bueno, antes de nada, graciñas por esta magnífica declaratoria de disertación. Eu quería preguntarche, porque antes mencionaste que, bueno, que aquí remata a nosa historia como povo, entonces o teu son... Non remata, quero dicir que entra en un funil xa de dependencia. Xa. Pois eu quería preguntarche que vas a tratar no segundo tomo. Claro, bueno, eu no segundo tomo centro na etapa esta da segunda mitad do 14, desde os, digamos, 50 ata o final, que é unha etapa conflitiva, pero estelar, porque é, digamos, donde a clase dirigente galega defende unha acción estratégica que era lógica. Outra cosa que perdera porque é unha guerra internacional, porque fora un proxecto político que fracase desde o punto de vista interno do país. Entón, eu aí aproveito primeiro para contar esos 50 anos como foron, desde o reinado de Afonso XI até o de Pedro I e un poquinho os epígonos tamén, para que se vexa como nos enfrentamos ao século XV após da chegada do exército do Duque de Lancaster e como tamén acabar un pacto cos Trastámara
o campo de Galiza foi terrible, porque esa era a última esperanza que nos quedaba, non? Que o duque de Lancaster triunfase o legitimismo, porque aínda que eso reforzase outra vez unha monarquía con hexemonía castelá, pero con unhos antecedentes que en Galiza estaba moito menos situada, porque ela fora a que defendera esa estrategia e a que quedara sola defendendo eso. Por lo tanto, a clase dirigente galega iba a ter un posto aí de maior relevo, ainda que estaba moi eliminada a maioría dela, xa as que le daban, digamos, os ecos deso, non? Pero a perda deso que acontece, que Galiza, entón, empeza a ter instrumentos de colonización xa situados dentro do país, que hasta entón non tuveran. Por exemplo, ao arzobispado de Compostela, a partir de aí, o normal é que esteña en mans de alguén externo e claramente vinculado á monarquía castelá e con uns objetivos determinados. E o arzobispado de Compostela era un dos poderes máis importantes que existía en Galicia, pero poder incluso militar. Pero claro, este país tiña moita capacidade e moita forza. E entón é curioso que os dous primeiros personaxes casteláns que teñen poder dentro e que están vinculados ao poder externo, acaban os dous confrontados con ese poder externo. Que iso é significativo. O primeiro é o arzobispo García Manrique, que esa máis era a primeira liña do trastamarismo de Juan I. Ben, pois ese señor, ao final, en 1396, acabase confrontando con o monarca castelán. Por que razón? Bueno, pois por unha razón moi simple, e é que ele non podía asumir que, sendo el arzobispo de Compostela, que era un castelán, por lo tanto, fiável, con un poder económico, militar e político e diplomático enorme, que se demostrara xa cando a guerra con Portugal, e que ele foi o que impediu que realmente este país o controlase o novo rei Avís, que, sin embargo, as prebendas da monarquía foran todas para o arzobispo de Toledo. É dicir, foi un choque entre a propia oligarquía castelana. E despois, eso, misturado con o cisma do Occidente, onde ele acabou tendo unhas posicións máis favoráveis ao Papa de Roma, a Urbano, que a Clemente, eso obligouno, primeiro, ele se confrontou co poder castelán, e depois obligouno ao exilio en Portugal. Eso un castelán desde primeira fila, o sea, que é outra figura que está sin estudar desde ese punto de vista, do punto de vista de por que este home acaba os seus días así, o señor máis poderoso dos que apoiou aos Trastámara, e en concreto o rei Juan I, e que viviu momentos delicadísimos, e que foi incluso diplomático, que negociou ante o matrimonio de Juan I con a Beatriz, a filla do rei de Portugal, e acaba así. O segundo é o de Pedro Enríquez, o sobrinho do rei, de Enrique II, que a ese dan todo o espolio que lle fixeron aos castos nosos. Todo, o condado de Montfort, o título o condado de Lemos, perdón, o condado de Trastámara, todo o que lle quitaron os castos, lle entregaron a ele. Un rapaz novo, un pouco así chuletas, bueno, pois ese señor vai buscar, para legitimar todo o roubo ese, vai buscar unha castro a Portugal, a unha filla de Álvar Pérez de Castro, medio irmão. Bueno, entón, esta señora casa con ele, pero é admirável ver como a señora, a influencia que tiña en el, que o vai impregnando do espírito da casa. Iso que ela non era de aquí, entón utilizan os seis arruelas, pero que é peor, o meten unha intriga en Portugal para ir contra Juan I, contra o seu curmán. Bueno, salvou a cabeza porque era da familia vestal, pero bueno, tuveron expulsado hasta despois da morte de Juan I, que deixou un testamento, e con ese señor que fagan vostedes o que queiran. Bueno, entón ele tuvo apoio do rei de Aragón, entón se volveron a lle tocaron, e volveu aquí, pero xa morto Juan I, pero sin a mesma forza, e aparte xa veu
a cabeza gacha, non? Pero é curioso, non? Que os dous máis importantes de salir a andar. Bueno, pois a parte femenina da casa que ven de Portugal seguía, bueno, é curioso. Él en castellano, todas a emisión de cartas e todo eso. Ela en galego. Claro, e iso quedou nos novos castros, que é pues, o Conde de Lemos, xa no século XVII, o que Filántrope apoia a Cervantes, o que escribe el Hugo Gallego, que é unha protesta tamén de por que o Reino de Galicia non ten máis peso na monarquía hispánica cando está dando homes, diñeiro, cando ten un peso específico enorme, incluso ele, que é virrei de Nápoles, virrei do Perú, o primeiro que fai unha denuncia da explotación das minas, o sea, que a casa lle quedou algo do anterior, non? Que iso nos proba que este país, claro, é un país que tuvo moita capacidade, moita. E claro, cando ante o 16, 17, os Andrade estes seguiron manténdose. Depois veio a absorción, por a Casa de Alba, por todos. Entón, claro, este país quedou xa mesmo sin esa clase que era allea, pero estaba vinculada. Entón xa quedamos, de engadides a eso, todos os fillos do povo que chegaban a algo, aburguesándose, despois dando aos fillos unha carreira de dereito, unha e tal, todos de burócratas en Madrid, de ministros, e claro, temos o retrato actual. Claro, o peor que lle pode pasar a unha sociedade é quedarse en clase dirigente. Eso é o peor. Ora, a historia de Galicia foi específica sempre, no 18, no 19, e ainda hoxe, a pesar do avanzada que está. Se vos recordades todos como min, que nos anos 70 e nos anos 80 ainda, as maiores movilizacións agrarias que existían en todo o Estado español estaban aquí. Pois vai contar que eu sou un historiador. Pero iso é un feito histórico real, constatable. Hoxe non temos un solo labrego. Non, quero dicir, estaba barrida a agricultura, barrido todo. Ahora conta que tiene un rapaz que nos anos 70, ou 80, este país estaba cheo de labregos, o campo estaba cultivado como fora, en plan de autoconsumo, todo o que vostedes queiran. E que había 50.000 señores que se manifestaban. E non sei cantos tractores. Pero o problema é que a historia, se non a fas ti, e xa fan outros, ti non existes. Porque, máis, o peso de Galiza, que é a grande mudanza histórica, hoxe é moitísimo menor no conxunto español do que era no século XVIII ou XIX, que era, vamos a ver, con Andalucía, este de Andalucía era o maior peso demográfico da monarquía española ante o século XIX. Vamos a falar de Cataluña, isto era tal balón Madrid. Madrid era 350.000 habitantes. Madrid, a comunidade actual, iso que chaman comunidade, iso ainda a fins do século XVIII. Cando Galicia se tiña, vamos, a 1,5 millón de habitantes e máis. Cando empezou a mudar eso? Nos anos 60. Todo o que nós deixamos de ser, que non é hoxe. A señora que nos chulea a todos, non? Un monstro creado aí de 7 millóns de habitantes, non? Claro, se ti non escribes a túa historia e non se que no panorama xerado que escriben outros, ni siquiera se é fiel á realidade histórica do que pasou no Estado español, ni siquiera iso, obxectiva, cuantitativa, non xa de outro tipo. No 19, a maior revolución que houve, a que puxo máis contra as cordas, a monarquía borbónica, foi a Revolución do 46. Pero é que este país tuveron que invadirlo, con todo o exército e a mariña toda sobre Galiza. Pero iso non o estou dicindo, iso está na prensa, ainda está censurada, que se publicaba en Barcelona, máis tarde, moito máis tarde en Madrid, pero estaban asustados, Vai os emirar os libros de toda España, a mellor algún concilio en 1845 da Revolución en Galicia. Pero así como se fora unha cousa. Pero eso non se deu en ningún outro sitio en esas dimensións.
falanche dos movimentos campesinos en Andalucía, e iso é historia de España. É a que é, pronto non máis. Moi ben, son as 7:15, non sei se alguén quere darle alguma pregunta máis, pero xa, entre outras cousas, porque se queres descansar un pouco, se vas falando xa... No, digo por... Quedamos convidados entón para unha nova excursión. Claro. E esperamos contar cada vez a súa colaboración. Tedes que ir, que ali entrar na Catedral de Santiago ahora, Pois nada, hai que prepararla para o curso que ven, porque a máis a visita ao que é o interior dun edificio, un pouco máis da que se ñabra no inverno, non é como se for exterior que pides máis claridade e máis tempo de luz. Nada, moitas grazas Francisco Rodríguez por esta charla tan didáctica e tan interesante. Bueno, tocanos agora viñamos a ler o libro e agardamos o segundo volume. Nada máis, moitas grazas a todas e a todos por achegarvos ata a Casa do Viejo Pancho. Queremos emprazarvos a unha exposición que vai haber na oficina de turismo dedicada ao mundo da ecoloxía, unha exposición vídeo e fotografía, verdad? Que está dedicada, de novo volvemos co tema do medio ambiente, requeriu un pouco axuste a disposición de espazos, pero que máis a primeira quincena en torno ao día 5 que a segunda quincena en torno ao 25, se falamos do medio ambiente temos interese por coñecer esa mostra, pois podemos achegarnos a vela, xa será anunciada a través das redes sociais e da prensa. E nada, pois quedamos empezados para a nova presentación dun libro unha vez que vaya pasando o verano, a ver, porque se hai excusa e hai ganas, non hai mellor pretexto que xuntarnos e volver a escutar a unha persoa falando do seu libro. Moitas grazas, Francisco Rodríguez, e agardamos polo segundo.